Nos volvemos con Alba Lea a Sarria para saber máis do caso desa veciña que coñeceu a poxa do seu piso cando recibiu a visita de interesados nel. Alba, como se atopan? Pois iso podémosllo preguntar xustamente á filla desta muller de 67 anos que vive neste edificio da rúa da Lama da Gándara, aquí en Sarria, porque nos pode atender agora de maneira telefónica e a ela lle vamos a preguntar como se atopan. A última vez que falamos con ela estaban moi nerviosas ambas, contábannos que... Hola, boas tardes, Leticia. Hola. Que tal? Mira, chamámoste do Quen anda aí. Antes de nada, preguntarvos como estades. Pois muy mal, muy nerviosos, con mucha incertidumbre, no sabemos lo que va a pasar. Y una situación muy difícil de explicar. O último paso que destes foi mandarlle os datos desa permuta ao concurso de acreedores, non? Sí, hará 5 ou 6 años, mandamos os siete, non me acuerdo, mandamos todos os datos que teníamos cuando nos enteramos que entrara en concurso de acreedores para que ellos tuvieran la notificación que había sobre este piso la permuta. Pero no tuvimos ningún tipo de contacto con nadie, ni nadie se puso en contacto con nosotros, hasta ahora que nos enteramos que sale el piso en una casa de subastas. Vos enterástesvos que o voso piso estaba nunha poxa por un amigo voso que o veu en internet un enlace para acceder a un garaxe. E nese enlace tamén estaba o voso piso, non? En esa poxa aparece el piso de mi madre con su correspondiente plaza de garaje y otra plaza de garaje independiente. Entonces, un amigo de mi hermano quiere comprarse aquí una plaza de garaje y fue quien envió la noticia. Después se la mandó a mi hermano por WhatsApp y ya entramos en el enlace y ya fue cuando vimos que aparecía nuestro piso más la plaza de garaje que corresponde a este piso. Claro, ese piso conseguiuno túa nai por unha permuta que fixo seu pai, é dicir, teu avó. Cantos anos leva xa aí? Quero dicir, para vos perder este piso é perder a vosa vida. Efectivamente, mi madre entró a vivir en septiembre del 2013. Pero anteriormente, pues se dio de alta la luz, se dio de alta el agua, se instaló directamente la cocina, que la hicieron a medida, tardan 2 o 3 meses. Entonces, igual como a principios del 2013. Claro, e que facedes vos agora cando vos timbran preguntándovos polo piso? A xente que quere participar na poxa para velo? Pues le decimos que este piso, mi madre le dice que en principio que es de ella, que tiene una permuta hecha y que de momento que ya lleva aquí 12 años, va para 13, viviendo todos los días aquí. Claro, túa nai con casi 70 anos, como está vivindo todo isto? Pues muy mal, porque ahora se encuentra que va mayor y que si la echan de este piso, pues ¿pa dónde va? Leticia, esta poxa abriuse o 23 de abril e péchase o 23 deste mes, pode ser? Sí. E sí, que un mes. E que vades a facer vos agora? Tedes o tema en mans de avogados? Tenemos todo en manos de un abogado y a ver, en el momento que finalice a puxa, pues a ver lo que nos decide que hagamos. Claro, hai que pensar tamén pois eso, que a forma na que vos enterastes, que ninguén se puxera en contacto con vos, non recibistes aínda ningunha notificación. No, no. Nada de nada, de nada, de nada. Claro, canto é o valor deste piso na poxa? En el valor catastral pone que son 90.000 euros, pero sale la puja mínima en 45.000, que tienes que dar una fianza de 11.000 y pico euros para poder entrar a pujar. Claro. Vos mandastes, como dicíamos, ese escrito, pero de momento, con todos os datos desa permuta, para facer ver que ese piso vos pertence, que non sodes ocupas nese piso voso, pero de momento estades aínda á espera. Efectivamente, non tenemos ningún tipo de respuesta de momento por ningún lado. Nós conseguimos falar co dono desa promotora que nos decía que leva 11 anos pois apartado xa desa promotora que entrou ao concurso de acreedores e que el non sabe nada, claro, non ten nada que ver. Entendo que pois estaredes nun desconcerto continuo, non? Claro, claro. Claro, porque en principio non sei las medidas que va a tomar el abogado, pero de momento es toda una incertidumbre. Non sabemos si mañana va a aparecer aquí timbrando el juzgado, si mañana va a aparecer o que va a aparecer. Claro, e que pasaría si o voso piso se poxa por el e alguén o consigue? Onde vos quedades vos? Pois esto habría que recurrirlo. Nos podemos ir a la calle ou non sei que pasaría. Claro. Porque realmente está claro que el terreno donde estaba este que se permutó por esto, también sale en otra subasta, pero iniciada el mismo día y todo por ese terreno. Entonces lo que no es normal es que yo pierda este piso, ¿vale? Que pierda la correspondiente plaza de garaje, pero que también subasten el terreno donde realmente estaba mi casa. O me das una cosa o me das la otra. Claro, pero si las dos no me vas a dejar. Esta poxa o que está claro é que vos podría deixar sen nada. Efectivamente. Pois entendemos perfectamente a vosa situación, Leticia, entendemos como estará a túa nai, claro, desesperada. Claro. Pois moitísimas grazas por atendernos, por falar con nós, por contarnos a vosa situación. Mandámosvos moito ánimo. Temos que dar as grazas por a súa amabilidade, por atendernos, neste caso que, como dicíamos, é tan rocambolesco, tan curioso que se enterasen de que o seu piso, a súa vivenda de máis de 12 anos, está nunha subasta, nunha poxa, e que dun momento a outro poderían perdelo. Moitas grazas, Alba, e ten razón a compañeira, que curioso e rocambolesco, porque mira que vivimos aquí situacións diferentes en canto a vivendas ocupadas, vivendas Sí, ocupadas polos propios inquilinos propietarios. morosos, pero isto Non é extraño isto, eh? Home, que Guau. que aparezca nunha poxa. No. E que se enteren de casualidade total. Te vou dar un exemplo. Ti vendes un coche a outra persoa, fas un documento privado, mentras que ti non vayas a tráfico e pagues os dereitos, e poñas teu nome, este todo, sigue sendo da outra persoa. Nos pisos pasa igual, son permutas, dixo que era unha permuta. Pero por E unha el ten finca. que enterarse, el ten que enterarse porque nos pasou, na miña casa tamén pasou igual. No meu terreno alí, estamos ahora con un conflito de que non solamente é un portal o noso en comunidade de vecinos, sino que temos catro portales ou cinco. Dicir, tes que enterarte como está eso, se é verdad que é teu, porque chegará un momento que che pasa... Pero imaxinadevos a situación, Sí, enterarvos que te por contas que casualidade porque petan na túa porta, Claro. porque queren ver, A maneira de visitar enterarse Claro. é dura, é traumática, Claro, sobre todo pero a pasa maneira de enterarse. En fincas. Cantas veces en fincas a concentración parcelaria pensas que a fixeron? Home, Patiño, pero levan 12 anos vivindo alí xa. E as fincas que he levado eu con cosa da iglesia, que tamén recibimos, tal, estamos levando máis de 30 anos. Pero tiña razón e ahora a muller chegaron que falaba con Alba, quero dicir que foi unha permuta por un terreo, por un No. piso, se fai moitas veces con promotores, Sí. pero en todo caso, Pero está legalizado. na poxa está o terreo e o piso tamén. Pero está posto No rexistro. No rexistro. No rexistro, está todo legalizado. No, a mellor no. Nós tuvemos que firmar outra vez documentos porque pensábamos que estaba a concentración parcelaria feita. Resulta que non estaba. Fora unha cousa, e así, vos coller este, eu te collo outro, e gracias que veo o personaxe de turno que nos facilitou os documentos a cada un, sempre que cando non houbera durante un tempo ningunha reclamación ni ningunha alegación. Pois estaremos Pero así atentos a ver como remata esta poxa e como remata a situación para esta familia. Imos facer unha.